Este Benres remata o prazo para optar a contratación laboral no Concello de Leiro. Así o publicaba o Boletín Oficial da Provincia de Ourense esta fin de semana e lembramos que o prazo segue aberto ata este Benres. Hai prazas para tres traballadores para prestar servizo como peóns de servizos múltiples. O contrato será a xornada completa, 40 horas semanais, e terá unha duración aproximada de 4 meses. O lugar e o prazo de presentación das instancias para optar a estes traballos será no resistro do Concello de 9 da mañá a dúas da tarde. Como decimos, o prazo de cinco días hábiles, polo tanto, remata este Benres. O texto completo das bases de selección de todos os requisitos están a disposición de todos os interesados no Concello, tamén na página web www.concellodeleiro.com e na sede electrónica do Concello.